comenzando esta semana previa ao Nadal chea de música, temos o placer de presentaros a Iván Vale e ao seu coro do Tei Pondo Nós. Coñecedes a Iván Vale? No. Sí. Cantante e compositor que gañou un concurso da televisión de Galicia coa canción O meu Nadal Perfecto. Tamén tivo un grupo de música chamado Teléfono Loco. Agora está no trozo de música. Pois Brais, se che parece, damos paso a este pedazo coro do Tei Pondo Nós. Que ten un montón de nenos somos do Concello de Foz, que ten un montón de nenos tamén de Burela, e acabamos de cantar unha canción que é tradicional de México. E agora imos cantar outra canción que se chama El Cumbanchero. Alguén sabe o que significa cumbanchero? Pois cumbanchero significa fiesteiro. Non sei se hai alguén aquí que sexa algo festeiro. Sí, algún hai, non? Bueno, pois entón esta é a vosa canción, xa veredes. Dixen que a traducía ao galego, inventeina, pero a xente pensa que a traducir, pero non o digades por aí, claro, non poden tirarlo. Inventei unha historia que me pasou a min, que foi dunha vez que iba polo deserto no coche e se me quedou parado o coche. E entón, tive non sei. A ver se se entende a historia. No
cantar a última, que é unha canción de un cabalo de madeira. Vale. Foi un montón de